como alcaldesa dun dos 8 concellos do que forma parte este territorio amparado por esta denominación de orixe, estou profundamente orgullosa do gran prestixio e do excelente nivel que demostran os viños da nosa comarca en todos os concursos nacionais e internacionais nos que participan. Tal e como dixo o presidente do Consello Regulador, esta feira é unha edición moi especial. É o 80 aniversario do Consello Regulador. Dende a Deputación Provincial de Ourense, quero agradecer, antes de nada, a todos os viticultores e adegueiros que durante máis de 8 décadas traballaron a diario para conseguir que os nosos brancos e os nosos tintos sexan considerados destacados hoxe como os mellores viños de España, que creo que xa está pronto finalizada e que sin dúbida pasaremos moi pronto a ver como quedou. E tamén nos vindeiros meses seguiremos esforzándonos, como fixemos sempre, para axudar a denominación de orixe a potenciar, a promocionar os seus viños a nivel nacional e internacional.